menos que a entrega de premios, a lectura da ata do xurado e o veredicto final deste grupo de expertos que escoitou todos os podcasts presentados a concurso. Hai que dicir que realmente todos os podcasts merecen o máximo premio porque a súa elaboración sabemos que require de moito traballo, tamén a súa distribución posterior, lograr esa distribución que é un dos traballos quizáis menos visibilizados, pero máis importantes para o podcaster, pero que todo ese traballo merece unha gratificación que esperemos que de algún xeito xa se reciba a través desa visibilización que lle ofrece este festival. Entón, antes da lectura da ata do xurado, vanos dirixir unhas palabras, en primeiro lugar, o vicepresidente de Emisoras Municipais Galegas, Pablo García. Tira. É moi radiofónico o micro. Está ben para esta xornada. Bueno, estou encantado porque normalmente sempre teño que participar como presidente de Muga. Hoxe Cron, que é o alcalde de Corcubión, que é o presidente de Muga, non puido participar e teño prazer xustamente neste primeiro festival de podcast de poder estar aquí con vos, que é unha gozada. Toda a xente que se presentou e todo o que fixo aquí Enrique, tamén os meus agradecementos para Enrique, porque tanto para a Asociación de Medios en Galego como para EMUGA, Emisoras Municipais, sen o traballo de Enrique sería inviable que tivésemos este ecosistema de medios na nosa lingua, non tan importante para poñer en valor e para visibilizar a nosa cultura. E tamén o traballo de Lucía e de Ana, como non, que estuveron aí dándolle duro, e sobre todo que sempre nos olvidamos aquí o Germán dende Allariz que fixo fincapé, pero claro, como as radios municipais solemos ser precarias, só os ricos tendes técnicos, non? Radio Fener, Radio Allariz, entón tamén as miñas gracias e os parabéns para os técnicos que están aquí traballando arreo e como non, para a administración, hoxe acompáñanos para esta entrega de premios a alcaldesa de Fene, sen ela tampouco isto sería posible, toda esta xente que se reúne neste primeiro festival de podcast, Sandra Permuy, e tamén, como non, a diputada da Diputación da Coruña, que xa non só cas emisoras municipais galegas, senón tamén ca Asociación de Medios en Galego, a Diputación da Coruña é esencial. Pasamos por riba aquí varias veces, non? Do ente público por excelencia, pero hai moitos medios en galego que, gracias a administracións como a Deputación da Coruña, poden seguir subsistindo, non? É moi importante o seu apoio e temos hoxe connosco aquí a Cristina García, que é a diputada da Coruña. E, sen máis, pois, gracias a toda a xente que presentou os seus proxectos, gracias a toda a xente que fai podcast en galego e gracias por ter estos premios que xa nos facían falta e que van a valorizar ese traballo. E como anécdota, dixo Enrique, bueno, eu xa contei onte. Bueno, pois, como anécdota para que vexades o importante que son os medios en galego, que é Tecer Redes, Paco, fai nada, a fin de semana pasada estábamos en Barcelona. Paco é aquí un amigo que presentou tamén podcast, que eu coñecino xustamente en Barcelona, porque Quique máis eu estábamos nun congreso de medios comarcais cataláns convidados por esa asociación. Xa sabedes como somos os galegos, non? Somos moi serios no traballo, pero despois somos de ir aos bares, non? Pois ali nos atopou Paco de casualidade nun bar en Cataluña e dixo Enrique, mira, ese chico de aí presentou un podcast ao concurso de podcast. Estaba con nós un chico de Teruel e dixo, que tal. E ben Paco di, estaba mirando pa vos e si, eres ti, non Enrique. O tío quedou flipado, non? Bueno, xa dicían que cando chegou Colón a América dixo un gallego trae a corda que cha amarro eu, non? Pois
Esas redes son as que tece as emisoras municipais galegas, esas redes xunto coa red de medios comunitarios, non me quero esquecer tamén de Coac FM, do maravilloso traballo que fan, son os que fixeron posible que hoxe teñamos este festival de podcast, así que moitas grazas a todos en nome da asociación. Bueno, agora fala Cristina García, a deputada da Coruña, e tamén está connosco Sandra Permuy, que é a alcaldesa de Fene. Ben, moitas grazas. Boa tarde xa a todas e a todos. Eu vou ser moi breve porque eu creo que agora o importante, ademais do bis, que estábamos todos agardando esa entrega de premios. Para min, como representante hoxe aquí da Deputación, pois é un orgullo estar neste primeiro festival de podcast, que ademais se celebra en Fene, pois é un plus. A verdade é que para nós apoiar pois espazos que permitan que se xunte o talento e a creatividade do noso país, pois sempre é ben. Ademais, pois esa posta en valor por unha parte da tradición con esa radio e tamén abrindo a porta a todo o que ven e esas novas formas de comunicación. Nos podcast, dicían antes, cabe todo, non? Desde as risas dos millennials a moita pois cultura, libros e todo o que queiramos atopar. Dar moitas grazas á organización polo seu traballo. A Deputación seguiremos estando aí para colaborar. Moitas grazas. Pois, boa tarde a todos e a todas. Pois sumo-me totalmente ás palabras da compañeira Cris, da deputada. Para nós é un orgullo, temos unha radio, pois grazas a Quique, grazas a Ana, de verdad que Radio Fene, bueno, pois ten moitos anos de traxectoria, ten moitos ouvintes, non? Que sí que é certo que todo Fene, máis ou menos, foi pasando sempre por Radio Fene. Alguén tuvo un programa, cando éramos máis xóvenes, sempre nos deron a oportunidade de ir a probar a radio. Orgullosas de ser pois o primeiro festival de podcast que sexa aquí en Fene, agradecer á Sociedade de Maniños que abrir as súas portas, que en Fene temos unhas sociedades extraordinarias, o Pote de Maniños, pois unha vez máis, sempre están á altura, e nada, pois creo que agora o importante son os premios, así que, Quique, moitas grazas. Grazas. Antes de darlle a palabra a quen exerceu de secretaria do xurado, que vai ser Lucía, que lea a ata, dous agradecementos. Sabedes que estes días estuvo connosco Ignacio Gallego, que é un dos máximos expertos de podcast do mundo, que el di que non con humildade, pero é. E estuvo aquí compartindo con nós a súa sabiduría sobre o mundo do podcast. E reiterar tamén o agradecemento que xa facía agora Sandra á Asociación O Pote de Maniños, porque nos recibiu cunha hospitalidade tremenda nestes días. Bueno, eu que vou decir, porque eu son de Maniños. Bueno, non nacín en Maniños, porque os de Maniños nacemos donde queremos. Pero eu son de Maniños e estou aquí na miña casa. Sin máis, imos xa coa lectura da ata. Bueno, son a secretaria, pero non quero decir que se estades en desacordo, eu non fixen nada, Vale. Nada, primeiro de nada, bueno, o xurado quere deixar constancia da súa sorpresa pola gran participación de concursantes nesta primeira edición e pola gran calidade de todos os podcasts que se presentaron a concurso, vale? A súa máis sinceira noraboa para todos e trasladar os ánimos para seguir traballando neste bo camiño, vale? Bueno, sin máis, que supoño estaredes un pouco nerviosos, imos empezar. Bueno, mellor guión. O valorado aquí foi a escritura destacada na estrutura e narrativa do podcast. O premio é para Estrelados na estratosfera, de Víctor Fernández e Iván Pensado.
Pois a verdade que moito non facemos así unha página ou así. Escribo eu, non el, é o cabrón. Que é o filólogo. Bueno, pois nada, só quería dar as gracias por este reconocimiento. Nos o único que pretendíamos era pois facer un programa mínimamente interesante en gallego, que é o que falamos nós, de nacimiento, o noso gallego. Nada, demostrar que se podían falar de temas interesantes, pero como unha conversación que temos entre amigos, nunha taberna, cando arreglas o mundo, non? Digamos, sin nada, sin pretensión, sin nada superhigienizado, ni nada superpreparado, sino que se poden falar de temas serios, pero de forma normal. Aprende de Daniels. Gracias. Premio a mellor produción. Valorada a calidade e eficiencia na execución técnica e organizativa. O premio é para Fora do Mapa. E os protagonistas son Juan Vergara, que ahora mismo está en Bruselas, e María Sabarís, que está en Londres. De aí o valorado da calidade da produción deste podcast. Recolle o premio María Arce. A min escribiume hai 3 días Juanciño para dicirme se podía recoller isto por el e que lamenta moitísimo non poder estar aquí, pero que ter un país tan grande que chega ata Bruxelas e ata Londres. Gracias. Vale, premio mellor deseño sonoro. O valorado aquí foi a excelencia na creación e aplicación de elementos sonoros para enriquecer a experiencia auditiva. O premio é para Antropop, de Xaime Sánchez. Bueno, eu quería dicir que entereime da existencia do certamen, da miña participación e da concesión deste premio Antonte, porque foi dende a Radio Municipal de Redondela que enviaron a miña colaboración ao concurso, por lo tanto entereime de todo de golpe, incluso entereime de golpe de que tiña un podcast, porque eu pensaba que facía un programa de radio. E bueno, simplemente que darlle un premio a un programa como Antropop, no que falamos de música que xa vai quedando desfasada en certo modo, non, para novas xeracións, e que digamos está tan arraigada para moitos de nós que xa nos vamos facendo maiores, en realidade premiar un acto de resistencia e de romanticismo. Moitas gracias. Premio para a mellor host, mellor presentador pola súa habilidade para conectar e guiar a audiencia. O premio é para Germán Estévez por Galiportus. Bueno, pois graciñas a todos, un placer estar aquí en Fene. Nada, hai 2 días que morría un tal Francisco Franco de 50 anos. Non o digo eu, dixo un ministro del, presidente da Xunta durante 16 anos, plantouse nuns estudios da RTP no ano 90, dicindo as seguintes palabras: Galiza forma parte de 2 mundos, é unha peza clave entre 2 mundos, o mundo hispano e o mundo luso-brasileiro, chamoulle daquela, digamos, a lusofonía. Repito, non o digo eu, dixo Fraga na RTP. Co cal, o Galiporto simplemente sinte, desde a súa pequena aportación, quere chegar a ese mundo que se nos ten pois tan apartado, que está tan próximo e que forma parte tamén, como papá e mamá, forma parte da familia. Graciñas a todos, dedico o premio a Adrián, asesor en contidos, que está aquí connosco, a Abraham, que é o asesor desas píldoras históricas que lle chamamos o Historia e Historias, a Carlos, o técnico da radio, a toda a xente de Radio Ariz, a familia e amigos, e a vos e a toda a xente do podcast que merecedes o mellor. Graciñas.
Mellor podcast conversacional, baseada en conversas ou entrevistas de calidade. O premio é para a Caixa Negra da Nostromo de Francisco Cela. Fala o outro Paco un pouco tamén. Bueno, nada, moitísimas grazas. Excusamos a asistencia ao noso compañeiro Fer, que creemos que tivo un ataque de pánico ou algo polo estilo, non puido estar hoxe aquí. Nada, nós somos uns rapaces que falaban moitísimo de cine e un día decidimos que, bueno, pues xa que falábamos tanto, puñamos un micro e o resultado era o mismo, pero igual nos daban un premio. Está claro que acertamos. Mellor podcast de ficción sonora. Produción que destaca na creación de historias ficticias a través do son. O premio é para Baixo a luz dormida de Carlos Sardiña. Moitas grazas, a verdade que non esperaba. Bueno, un ilustrador como eu, o que menos esperaba é levar un premio literario, pero bueno, moitas grazas a todos. Mellor podcast narrativo de non ficción. Podcast que conta historias reais de forma narrativa e atractiva. O premio é para Orgullo Galego de Borxa González. Penso que non está, porque avisou onte. Nada, lle mandamos un aplauso. Lle mandaremos o premio por correo. Non sei se os Vellenials queren falar no seu lugar ou algo. Seguimos. Mellor podcast de humor. Non hai nada que decir. Valórase o humor. Exército meque, Carlos García. Nos en realidad somos un podcast serio, non era de humor, pero bueno, moitísimas grazas, obrigadísimo polo recoñecemento, tamén grazas ás persoas que están tamén no Exército Mequemeque, como é Xavi, como é Lidia, como é Miguel, como é Martín, como é Antón, e tamén, sobre todo, grazas a Mer Radio, que foi quen fixo posible, quen sementou o programa e que fixo que esteamos hoxe aquí. Así que nada, obrigadísimo ás radios municipais e larga vida. Te lo guillo. Mellor podcast feito por mulleres. Pois nada que explicar. Fechadas no baño, Paula Carro e Bea Bravo. Bueno, moitísimas gracias. Estamos flipando agora mesmo o mellor podcast femenino. De feito, para 5 que levamos está moi ben. O sea, a seguir. Imagino que podemos seguir por aí. Pois nada, moitísimas gracias ao Festival de Fene, longa vida, e tamén que vivan as emisoras municipais. E graciñas a todos os que nos escoitan mentres facemos terapia. Exactamente. Mellor voz masculina. Mellor interpretación vogal masculina en podcast de ficción sonora. O premio é para Antón Cortizas por Baixo a luz dormida.
Só se me ocorre de ser unha ocorrencia que se me está ocorrendo agora, que non sabía que concorría a un concurso concorrendo con aquelo que corría da miña voz para fora. Moito obrigado a todos e adiante cos estos podcasts ou como se diga. Mellor voz feminina, mellor interpretación vogal feminina en podcast de ficción sonora. O premio é para Divina Arnoso por Baixo a luz dormida. Que non está, pero recolló o premio Carlos Sardiña. Divina non pode estar aquí hoxe, que ten un compromiso. E nada, de parte dela, moitas grazas. Mellor identidade visual. Valorouse a coherencia, a creatividade e a efectividade da identidade gráfica dun podcast. O premio é para Cristais de Meraki, de Marta Tiago e Ana Loureiro. Que non están. Bueno, lle mandamos o aplauso e o premio. Premio a Traxectoria. Contribución e legado dunha entidade, neste caso, á industria do podcast. O premio é para Radio Redondela. Eu, sobre todo, que quero agradecer a toda esa xente que colabora de xeito altruista coas radios municipais. Sen eles sería imposible sacar adiante eses proxectos. Moitas gracias. Premio a Originalidade. Un podcast con frescura, con chispa, feito por xente auténtica. O premio é para as Woman Planers. Bueno, pois moitas grazas por este premio. Queremos dedicarlo tamén ás nosas compañeiras Carme e Janito, que non puideron hoxe asistir, por moitos máis podcast feito por mulleres e moitos máis proxectos deste estilo, e animo-vos a todas a que collades un micro e vos poñades a gravar as vosas conversas entre amigas. Ti queres dicir algo? O mesmo, e digo yo especialmente, dixémolo no noso último episodio, as mulleres de máis idade. Queremos oír o que nos teñen que ensinar as nosas maiores. Escoitade o noso último episodio sobre xubiladas. Bueno, penso que quedan agora os premios que sempre que vexo un concurso se consideran máis importantes, que a parte do primeiro premio, pois é a votación popular. Entonces, aí pasaronme a chuleta despois da enquisa que se fixo en Instagram, de máis redes, e os gañadores neste caso, moi reñidos, cos que quedaron en segundo posto, premio a votación popular Estrelados na Estratosfera. Vou falar que este é dos guións, non pasa nada. Bueno, pois nada, moitas gracias, é un honor recibir este premio popular. En tan solo un ano facer unha comunidade tan grande é moi importante, así que nada, gracias a todos os que nos escoitan, e os que non nos escoitan, pois dádenos un
unha oportunidade que vos vai gustar. Moitas gracias. Bueno, imos xa co primeiro premio. O xurado valorou a boa utilización do galego, a participación da rapazada e o esforzo realizado para a guionización do espazo. Promociona a lingua galega na xente miúda e empatiza a condutora coas crianzas. Integra música en directo, gravada e entrevistas con músicos de calidade como Mondra. Este premio é para o podcast Universo Noso do colectivo Brincarmos. Bueno, dentro do colectivo Brincarmos, pois moitísimas gracias. A verdade que cando soubemos deste concurso valoramos moito sen presentarnos ou non. E ao final decidimos que sí, porque un programa en galego feito por nenos e por nenas e para nenos galegofalantes, pois sería tamén unha oportunidade de coñecer outras realidades que hai na sociedade. Polo tanto, dentro do colectivo Brincarmos e sobre todo de todas as nenas e nenos que fan este programa, moitísimas gracias. Moitas grazas a todos, reiteramos a nosa noraboa, os nosos parabéns a todos os podcast participantes e agora ímonos despedir cunha nova interpretación de Son de Cantos. Moitas grazas a todos e a todas. E logo estades todos convidados a tomar un pincho e un viño.